unha aliada co plan xeral, bueno, que se está montando. Don Carlos Vázquez, bos días. Hola, bo día. Bo día. Vaya que teñen vostedes liada, bueno, a que teñen vostedes non, a que teñen liada no Concello de Arbo, vostedes non a teñen, pero a que teñen liada no Concello de Arbo co plan xeral de ordenación municipal. Que o que en grandes liñas, así, sí que se pode resumir un plan en grandes liñas. Onde están os principais puntos de conflito deste plan xeral? Home, este plan xeral peca xa na súa orixe de que non había nin tan siquiera unha demanda real por parte da veciñanza de Arbo de que se quería un plan novo. É dicir, o que se trataba era de que o plan do 98 axustalo á nova lei urbanística e chegaría. Aforraríamos tempo, diñeiro e dores de cabeza para os veciños e veciñas de Arbo, está claro. Non entanto, o goberno municipal do PP en Arbo decidiu que era moi importante facer un novo plan, non axustado ás necesidades reais, nin tan siquiera atendendo a realidade deste concello, un concello de 3.800 habitantes que necesita unha serie de servizos, pero que non vai, está perdendo poboación constantemente, o seu saldo vegetativo negativo, en 10 anos perdeu 1.200 habitantes, realmente alguén vai ter que asumir responsabilidades ante unhas previsións non realistas, é dicir, fixeron un plan en base a unhas previsións que non sei quen tomou esa decisión, non? O que está claro que ten dous grandes focos que son suficientes para anulalo completamente, é dicir, primeiro, deseñan nos núcleos rurais unha serie de viais dunha anchura innecesaria, viais que ademais tronzan eidos e veigas de gran interés agrario, bueno, os redactores descoñecen totalmente o núcleo rural arbense, nin tan sequer tiveron a profesionalidade de ir a mirar antes de trazar novos viais. E claro, estos veciños, como comprenderás, o tema dos eidos e das veigas que tanto amor se teñen e que supoñen tamén un ingreso adicional de renda por o tema do viño en Arbo, un viño de calidade, como ben sabedes. Entón, isto provoca, evidentemente, unha algarabía total da xente, non? E, por outra banda, está o tema do polígono industrial, é dicir, aquí se fai unha nova Plisán, un concello de 3.800 habitantes, 45 novas hectáreas de solo industrial, por certo, en terreo de gran productividade agraria, porque en terreo de denominación de orixe, e aquí penso eu que a denominación de orixe ten que tomar cartas no asunto como ente facer unha alegación con peso, porque evidentemente aquí os veciños de Barcela están totalmente prexudicados. Eso serían en dúas grandes liñas os dous grandes motivos, non? Suficiente para anulalo ou para redeseñar de novo o plan. E despois habería outras moitas cousas, non? Como é o tema das comunidades de montes, non? Se fai o que antes era terreo rústico forestal, se pon como paisaxístico, é dicir, unha serie de barbaridades que evidentemente prexudican a economía local, prexudican os veciños, e nos parece do punto de vista que xa che digo, non está axustado á realidade deste concello, nin tan siquiera ás necesidades nin as demandas veciñais. Son grandes liñas. O actual polígono industrial que hai en Arbo é insuficiente para as empresas que hai ou chega a abondo? Bueno, é que o que estamos falando de que Arbo ten unha primeira fase, parcelas aínda sen vender, aínda empresas que non se asentaron. A segunda, que está totalmente urbanizada, rematada, non hai unha soa parcela sen vender. E agora, os redactores, fora de toda a realidade económica, de toda a realidade, é dicir, aí é onde amosan un descoñecemento total, é dicir, eu creo que non se moveron do despacho, non saben nin tan siquiera cales son os sectores productivos desta comarca, creo que teñen un descoñecemento total, creo que están bastante desorientados. Aquí se mantivo unha xuntanza no multiuso cos veciños fai uns días por parte do Concello para explicar aos técnicos todo o proceso, e bueno, a verdade é que deron ya ver a veciñanza que descoñecen, os redactores descoñecen totalmente a realidade do Concello, descoñecen, eu creo que aí estánse dando conta de cometer un erro de bulto, e eu non sei como van a solucionar o tema, pero dende logo, como non busquen solucións, a revolución da veciñanza
está garantida. Eso está claro. Eso é o que estábamos nos, bueno, estaba pensando que o Coaplisán ou unha de dúas, ou son moi optimistas ou teñen información privilexiada, que tamén pode ser, pero eu pensaba realmente esta a petición de retirada do plan xeral ou na oración deste plan xeral de ordenación municipal que está, me parece que por aí de exposición pública, non? Sí, está en período de exposición pública, alongou o prazo ante a presión da veciñanza ata o 14 de febreiro, e bueno, o que sí che podo dicir é que os veciños de Arbo están respondendo moi ben no sentido de facer a protesta vía administrativa, non? O que a alegación, estánse alegando moito e iso vai ter o seu peso. De feito, eu creo que o Concello, o Goberno Municipal está totalmente desorientado, non contaba con esta reacción, e bueno, eu creo que pecaron ata de non coñecer moi ben os veciños, non? Porque isto xa che digo, só provoca esta revolución veciñal, só provoca unhas cousas mal feitas sen antes consultar, é dicir, feitos desde a orixe cun descoñecemento total, non? Neste programa sempre temos a costume, entre outras cousas, de poñernos como abogados do demo, porque senón non ten gracia a cousa, claro. Entón, eu preguntaría, por exemplo, así, como di o título do programa, sen ánimo de molestar, preguntaría, non pode ser que me pidan vostedes a retirada do plan porque estamos en período electoral? É o que virían algúns. Claro, é a pregunta obvia, claro. Eso é obvio, pero vamos a ver, nós non eliximos o momento nin a data de aprobación inicial do plan, nós non decidimos, nós non fomos quen tuvemos o poder para decidir que día se poñía a aprobación inicial do plan, é dicir, aquí hai un goberno municipal que é o que decide, que é o que manda, a oposición o que nos queda é criticar, protestar, defendendo os intereses, creemos que neste caso da maioría, dos que nos votaron e dos que non nos votaron, e a oportunidade política por parte nosa non é ningún, é dicir, eso queda totalmente claro, penso eu. Unha cousa moi importante que decía vostede, os que os votaron a vostedes e os que non os votaron, é dicir, un partido político é capaz de defender os intereses de toda a veciñanza independentemente de quen voten? Ou debería ser así, realmente? Debería ser así, polo menos co que goberna. Eu neste caso, como oposición, nós estamos apoiando os veciños, incluso facendo alegacións, porque sabemos que, bueno, os técnicos cobran aos veciños unha serie de diñeiro que en economías locais fracas, como te poderás ver aquí no rural, pois son baixas, rendas baixas, e nós axudamos a sin cobrar un peso. Entón, creo que nós o que intentamos é que os veciños fagan a súa protesta formal e que, bueno, miraremos o que vai a pasar. Claro. O que está claro é que o Goberno Municipal do PP en Arbo creo que son conscientes de cometer un erro o non haber consultado ou non haberse molestado a falar antes cos veciños. Eu xa che digo, eu creo que non hai outra vía máis que lle den unha solución, un redeseño total a este plan, ou senón, xa che digo, vai haber unha revolución veciñal como nunca houbo neste Concello, porque as barbaridades son moitas, son moitas. Por certo, está mirando datos das eleccións, das anteriores, tal, hai un certo desgaste do grupo de goberno? Sí, bueno, hai que dicir que... Paulatino. Paulatino totalmente, é dicir, levan perdendo votos convocatoria tras convocatoria, non? O que sí é certo, todos sabemos como se move o rural galego, bueno, o clan clientelar e caciquil que ten, polo menos o PP aquí en Arbo, se nos sabémolo, pero bueno, o que está claro que os veciños ante estas barbaridades, eu creo que xa non miran tanto, todo está cambiando pouco a pouco, xa non miran tanto a ideoloxía política, senón o que é obvio, non? É dicir, se atentan contra os intereses persoais e colectivos e fan auténticas atrocidades, eu creo que aí non hai partido político nin creo que a veciñanza se revoluciona, non? É obvio. De que xeito prexudica, por exemplo, tamén o Plan Xeral de Ordenación Municipal de Arbo as pesqueiras? Falábase moito dese tema estes días na prensa. Prexudica as pesqueiras? É posible que un plan prexudique as pesqueiras? Home, vamos a ver, o que está claro é que as pesqueiras en Arbo, non sei se o sabedes, se non sabedes, dígolo, está en proceso de ser declaradas ben de interese cultural. Evidentemente, eu creo que aí son optimista, non? O que sí está claro é que
ata o que che falaba antes do descoñecemento por parte destes redactores que desde un despacho creo que non se moveron da línea, percorreron as parroquias e consigo as pesqueiras desta zona toda de Arbo, non? O que está claro é que hai un déficit documental na catalogación tremendo, é dicir, unha falta de rigor técnico tremendo. Home, probadelo é que fan unha ficha única para todas as pesqueiras. Mencionan 167 pesqueiras cando existen no Concello de Arbo 200 e pico, é dicir, a falta de rigor técnico cando habería que facer unha ficha individualizada de cada pesqueira, é dicir, o que se lle critica é esa falta de rigor técnico, sobre todo nun sinal de identidade para Arbo, como son as pesqueiras, todo o que xira en torno a iso, non? A lamprea, o sector económico e turístico para a hostelería, é dicir, ata iso pecaron de facelo mal. Entón, bueno, aquí este plano hai por onde collelo. Falaba vostede dun dato preocupante ao comezo da entrevista, que Arbo perdeu 1.200 habitantes. É dicir, é posible a recuperación dun concello do rural como Arbo? É posible incentivar a xente que vaya para aí ou pouco menos que unha misión imposible? No, evidentemente, vamos a ver, hai que incentivar, hai que facer unha serie de cousas, evidentemente, eso non se critica, está claro. O que sí non podemos facer é querer que se en 20 anos perdemos 1.200 habitantes e o noso saldo vegetativo cada ano vai decrecendo, pensemos que por facer un plan que nin tan siquiera obedece a unha realidade económica, nin tan siquiera querer pensar que con iso vamos de golpe a porrazo a traernos aquí 1.000, 2.000 habitantes. No, iso é estar fora de toda a realidade, non? Creo que as cousas hai que facelas ben, co consenso dos veciños, pensando sobre todo a curto prazo nos servizos básicos dos veciños que o que demandan é deixarse de tanto urbanismo que ao fin e ao cabo é para que 4 fagan negocios a conta da maior parte dos veciños, e iso non pode ser. Ten motivo de ser se me está ocurrindo agora, un parque empresarial tendo a Plisán a poucos kilómetros? Claro, que eso é a pregunta do millón, é dicir, claro, quen foi o que se lle ocorreu catalogar ou intentar catalogar 45 novas hectáreas nunha área industrial onde precisamente a 15 kilómetros temos unha Plisán, é dicir, temos unha segunda fase baleira, sen empresas, temos, é dicir, aquí está claro que alguén especula co chan, alguén intenta confundir e enganar claramente os veciños, e bueno, os veciños creo que xa non son tontos, creo que xa saben defender os seus intereses, porque aparte estamos falando que esas novas hectáreas irían en chan de solo agrario, de alta productividade agraria como é o viño, en Arbo tan importante, de tanta calidade, e que xera rendas anuais cada ano, non como o Partido Popular que quere vender aos veciños que se lle vai a pagar moi ben porque é chan industrial. Miren vostedes, o chan industrial se poderá pagar moi ben, pero eu pago único unha vez, e a renda dos veciños vai ser para os seus fillos, para os seus netos todos os anos. Rendas importantes de viño, como é aquí o sector vitivinícola, que deixa moito diñeiro en Arbo. Bueno, pois así está o tema do Plan Xeral de Arbo. Carlos Vázquez, responsable local do Bloque Nacionalista Galego de Arbo, moitísimas gracias por atender a chamada de Canaltea. Estaremos pendentes, non é a última vez que falaremos con vostede ni con Xavier Simón, porque hai moito que falar do Concello de Arbo, teremos oportunidade de facelo noutras ocasións. Moitísimas gracias por atender a chamada de Canaltea. Gracias a vos. Gracias, bons días.